Avanzan a bo ritmo as obras na lonxa de Testal en Noia. Estarán listas para o inicio da campaña marisqueira. Falamos co alcalde Santiago Freire. O alcalde de Noia, Santiago Freire, comprobou a marcha das obras de remodelación e ampliación da lonxa de Testal, confirmando que continúan a bo ritmo para estar listas no inicio da campaña marisqueira, uns traballos que está a executar a empresa Traxa e que contan cun orzamento próximo a 600.000 euros. Segundo destacou o resedor noiés, este é unha actuación moi necesaria que vai redundar na mellora do traballo de mariscadoras e mariscadoras, corresindo algunhas eivas do edificio actual en cuestión de impermeabilidade, illamento térmico e distribución de espazos, e que tamén contemple elementos novidosos que permitirán a visualización do procedemento da subasta. Son unhas obras que están discurrindo a bo ritmo, era unha actuación moi necesaria, tendo en conta que son prácticamente 1.500 usuarios, mariscadores e mariscadoras que fan uso desa instalación no momento do inicio da campaña. A empresa ten o cometido de ter rematadas as mesmas antes do inicio da campaña, a principios do mes de setembro. Trátase dun investimento en torno a uns 600.000 euros que supón melloras na impermeabilización do edificio, supón unhas melloras na climatización do mesmo, unha redistribución dos espacios. Vende a aplicarse xa a soleira da plataforma base da lonxa e a construción das canalizacións correspondentes. Preveuse tamén a instalación de novas canalizacións de abastecemento de auga para permitir unha maior presión dos equipos que funcionan dentro da lonxa. Antes había unha tubería con unha sección escasa que en determinados momentos daba problemas. Fíxose conxuntamente entre a cofradía e o Concello tamén unha colaboración para dotar de novas canalizacións e, paralelamente, unha vez fundida esa soleira, permítese unha mellor evacuación, facilita os traballos de limpeza e de drenaxe do edificio, así como tamén un trasdosado en todas as paredes que permite pasar as canalizacións ocultas, que permite novas tomas de corriente, novas tomas eléctricas e tamén outras instalacións, e ao mesmo tempo construyese unha bancada, unha grada no exterior que permite que aqueles turistas ou visitantes que queiran ver como é o proceso da lonxa podan sentarse nesa bancada e podan verificar como é o proceso de clasificación, co cual ten tamén un atractivo turístico engadido. As obras contemplan a reforma da cuberta e paredes do inmoble, acometendo melloras destinadas a mellorar a impermeabilización e illamento térmico. Contemplan a instalación dun pequeno graderío dende o que os turistas poderán observar os procesos de clasificación, transformación e subasta do berberecho noiés. Sobre todo, dar resposta a unha demanda que se viña producindo dende fai tempo por parte da cofradía. Hai que recoñecer que é unha cofradía que factura por riba dos 20 millóns de euros ao longo dos últimos anos. Esperamos que este inicio da campaña sexa unha campaña tamén moi produtiva, donde tamén está previsto adoptar todas as medidas por parte da cofradía para garantir as condicións de seguridade por o tema do COVID, e creemos que o ritmo que van as obras poden estar rematadas a principios de setembro, tendo en conta que recientemente ao longo dos últimos tempos vende facerse tamén unha actuación de acondicionamento e pavimentación da esplanada portuaria, co pintado e señalización das prazas de estacionamento, e que se irán desenvolvendo outras actuacións complementarias, entendemos que esas melloras que necesitaba esta instalación van a ser unha realidade en breve e que vai a supoñer unha mellora das condicións de traballo deses mariscadores e mariscadoras. Ata o momento, Traxa ten realizado traballos de saneamento e eliminación de humidades nas instalacións, así como tarefas de mellora do illamento térmico, mellora do alumeado e redistribución de espazos. Unha redistribución que busca mellorar as condicións laborais dos profesionais que utilizan estas instalacións, xa que serán máis cómodas.